Comenzará mayo con la Feria de Artesanía y con la actuación en el ciclo Sen Batuta del mejor cuarteto de cámara del momento, el Hagen Quartet. El día 3, la celebración de Os Mayos. El 12, el regreso de Os Resentidos. El 17, as letras galegas. El último fin de semana, la concentración de motos. Y en medio, mucho teatro, más música con el Festival de Jazz de Primavera, arte y actividades para todas las edades. En épocas onde a situación é complicada para os cidadáns, somos as administracións públicas, pero tamén son as moitas entidades que colaboran con esta concellería, as que temos que ofertar á cidadanía unha programación de calidade, asequível no plano económico, con precios moi axustados, e que tamén servan para ocupar o tempo, o lecer, formar e facer máis libres os cidadáns.